Cerceda 1, Rápido de Bouzas 0 e Somozas 2, Alondras 1. Partidazo sobranceiro nesta xornada que se disputaba en Barreiro, que finalmente foi para o Compostela os de Santiago Sonsa segundos. Segundo clasificado, cos mesmos puntos que o Celta B, pero por mellor diferenza de goles. Unha Sociedade Deportiva Compostela que remontou nos últimos 5 minutos. Foi sempre por diante o Celta B, primeiro con ese gol de Camochu, o remate que non puido sacar Adrián. Despois empataría a Sociedade Deportiva Compostela. Ese balón perdido polo Celta B no centro do campo. Que bonito pase, por certo. Sai en posición correcta Jacobo, que marca con ese remate abaixo, batendo a Rubén. Foi un partido realmente vibrante, un partido que respostou ás expectativas. Sí, o curioso é que o Celta B conseguiu chegar con vantaxe ao descanso, con outro gol de Camochu, aguantou prácticamente ata o final e nos últimos minutos do partido Compostela deulle a volta. Estamos a ver a xogada do 2-1, o centro, o balón rexeitado, tira Levi, outro rexeite de Adrián, e aí está Camochu, o atento asturiano para facer o 2-1. O Celta B aguantando ben, pero minuto 86 non se pode deixar a vixianza en ningún intre de Joselu, porque aparece ás costas da defensa e marca un tanto, bueno, marca da casa. Sí, 18 goles xa para 18 goles para Joselu. E no último minuto de partido, lanzamento de falta de Mariño, creo que non toca ninguén. A min pareceme que pode tocar a Joselu, Bueno, aí está a dúbida. O lanzamento de falta, o balón á rede, victoria do Compostela en Barreiro. Nesta xornada había un partido en principio moi desequilibrado, é que se enfrontaban o Pechacancelas ante o líder. O que pasa é que era un derbi, e claro, neste tipo de partidos ás veces pensas, bueno, pode pasar calquera cousa, non? Non, gañou ben o Racing, 3 goles de Jorge Rodríguez, unha xornada propicia para o Racing que distancia o segundo clasificado xa en 12 puntos. Nin a presenza do naronés Juan Domínguez nas gradas impedía unha nova derrota do seu equipo, e desta volta no derbi fronte ao Racing de Ferrol. O conxunto dirixido por Aira vencía cómodamente en Narón. Tras uns primeiros minutos de impás, esta perda de balón de Alberto provocaba que o veloz Eber arrancase con vantaxe. Balón cara a Manu Barreiro e o ex do Pontevedra que lle ceda Jorge Rodríguez para que marque. Primeiro da tarde para o dianteiro cántabro. Poucos minutos despois, un saque de porta de Marcos Balín acaba co balón nos pés de Marcos Álvarez. A bala do Ortigueira arranca e non para. O seu balón provoca un barullo na área e Eber quen sube o segundo ao marcador. José Ramón non pode facer nada por detela. O Narón buscouno antes do descanso e a piques estivo de logralo a base de balóns colgados. Aquí vemos a máis clara na cabeza de Justo que só remata fora. No segundo tempo Ferrol non deu opción desde o principio. Terceiro minuto tras a reanudación e pase de Dani ao oco que Jorge Rodríguez converte no terceiro da tarde. Perfecta a definición. O cuarto gol chegaba no minuto 10 da reanudación. Manu Barreiro vaise pola banda, ve a chegada de Jorge Rodríguez e o cántabro campuxa para marcar o terceiro. Hat-trick e 10º na tempada para el. O Narón seguiu intentando e este penalti por máis de Antonio dáballe oportunidade de recortar diferenzas. O gol da honra é obra de Mella. O Racing de Ferrol afiánzase a fronte da clasificación e o Narón que se funde un pouco máis na táboa. Vamos partido a partido, sabíamos que hoy era un partido complicado por el derbi que era, ellos iban a salir motivados, pero bueno, hemos estado concentrados y en el momento que nos hemos puesto por delante hemos sabido llevar el partido a nuestro terreno y creo que hemos hecho un buen partido. O que gañou con moitos apretos foi o Pontevedra, partido que vimos tamén na Liga das Cidades, impúxose por 2-1 o Dorneda, un Dorneda que se adiantou no marcador. Ese centro de Chequi, totalmente libre de marcaxe Michi, marcando de cabeza o 0-1. Gustoulle moito Dorneda, arrancou a temporada, cada vez vai a máis e hoxe puxo en moitísimos apuros ao Pontevedra. Un Pontevedra que conseguiu empatar ao pouco de principiar a segunda metade. Foi importantísimo este gol porque senón aparecerían os nervios no equipo de Pasarón. O centro e o remate final de Jacobo. A ledicia do Pontevedra, que aínda tardaría moitos minutos para resolver o partido. Tivo que agardar moito para conseguir o gol da vitoria. Incluso con nerviosismo, porque o Pontevedra tivo un penalti ao seu favor, penalti destes que che gustan, Óscar. Por mans, penalti por iso. Por mans. Pero a quen se lle pode ocurrir? Se estaba ademais perfectamente situado. E cartón amarelo. Cheo de razón o árbitro asubiando ese penalti. Pero quen lle diría aos árbitros? Bueno, pero ti estás vendo iso. Penalti. Penalti é o que asubiu o árbitro. Pasa que Santi Domínguez
É que Botouno Santi fora, Domínguez, dixo. lóxicamente, é un tipo xusto, e dixo, non podo marcar ese gol. Que pasa? Que no lanzamento de córner, o máis baixiño de todo, Richie, 1,65 m, aí apareceu, ninguén o marcaba, e fixo o gol da vitoria pro Pontevedra. Sí, supongo que pensarían que bueno, que el bajito no sabe meter de cabeza, ¿no? Y bueno, contento aprovechar el espacio y contento por rematar bien. Alegría, pensé en mis compañeros, cómo me ayudaron estos meses, ¿no? Que fueron los 4 meses más complicados de mi carrera deportiva, sinceramente, y agradecérselo a los compañeros, a la afición, por los ánimos y nada, feliz. Sets in, did you get my message? Did it send? Or did you just get on with your life? Oh, I'm taking time to think, and I don't think it's fair for us to turn around and say goodbye. I have this feeling when I finally found the words to say, but I can't tell you if you turn around and run away, run away. Temos un gran programa o vindeiro sábado festivo para quedar na casa na tarde para ver os partidos, tanto do Ourense como este Racing Pontevedra. O Racing Pontevedra promete, sí. A verdade que sí. Bueno, máis cousas da xornada en terceira. Sí, máis partidos de terceira, un dos equipos que está a sorprender é o Somozas, que gañou por 2 goles a 1 remontando ao Alondras, un Alondras que se adiantou no marcador vencedo con este gol de Carlos Campo. Deleiten a xogada do Alondras, o centro sobre área e o gol aí sen deixar caer a pelota, a volea de Carlos Campo. Jugando moi ben aí, desmarcado. Sempre hai unha sorpresa todas as temporadas. Quen sabe se este ano a sorpresa na terceira será o equipo das Somozas. E que de momento é cuarto na clasificación. Está metido aí en playoff un Somozas que empatou ao pouco de comezar a segunda metade. Ese remate de Jesu, xa se vía a ambición dos Somozas, aí o dianteiro Ekedi a buscar a pelota para tentar conseguir un mellor resultado. E a conseguir. E conseguiuno precisamente con ese remate de Ekedi de cabeza. Vitoria final dos Somozas por 2 goles a 1. Dos poucos empates a 0 que levamos esta temporada na terceira. O partido que enfrontou ao Racing Vilalbés e o Deportivo B. Era un partido que prometía moito. Son equipos que están aí situados nesa zona da clasificación na que poden chegar arriba, non acaban de chegar. Certo é que, como veremos despois, hai pouca diferenza. Estes partidos que acaban en empate tampouco supoñen un chimpo importante para ningún dos dous. Oportunidades tanto para Deportivo B como para Racing Vilalbés, pero non se moveu o marcador. Houve ocasións para facelo. Ao final ese empate sen goles, impuxéronse os dous porteiros, tanto José Ángel como Marc Martínez. O único empate a 0 da xornada. Salvou a cabeza finalmente Lemos como técnico do Cerceda, non Gus? Non sabíamos, era unha hipótese, se perdía, que podería pasar. Bueno, ao final... As cousas, a verdade, que non estaban a transcorrer como pretendían, todo apuntaba a que ia telo complicado. Sí, pero o Cerceda refíxose, o Cerceda conseguiu a vitoria diante do Rápido de Bouzas, o Cerceda que mira o futuro con máis optimismo. Parece que pode deixar de estar cabizbaixo José Luis Lemos. O seu posto de adestrador está a salvo esta semana. E co Cerceda conseguiu vencer tras máis dun mes en conseguilo. Foi frontón correoso Rápido de Bouzas. Quique Cubas ia volver tolos aos centrais. Caía a un lado ou outro. Aquí tiña a primeira clara. Rouballe a Bruno e o seu remate despexo Arón ao traveseiro. E esa xogada non ia acabar aí. Lanza o córner Marco Remeseiro e o propio Quique Cubas quen marca tras un barullo na área. Toca a Rodri e Quique Cubas máis listo que todos mete para dentro. 1-0 no campo do Roxo. O Cerceda apretaba, pero a partir do golo rápido intentaba reaccionar. Por medio do balón parado, tanto Llavé como Pablo Carnero, como vemos nesta imaxe, provocaban que Darío tivese que reaccionar. Comezaba o segundo tempo e o control do xogo volvía a ser do Cerceda. Marco Remeseiro perdoaba con toda a portería para el. Quique Cubas seguía aparecendo por todos lados e soltaba este latigazo que se ia ao pau. Impacientábase o público presente no Estadio Roxo, pero inda que o intentaba, o Rápido non era capaz de reaccionar. Vitoria vital para o Cerceda e o Rápido que se alonxa dos postos de playoff.
Tuvimos moitísimas opcións para facer gol. O Bouzas solo un balón parado inquietou un pouco a nosa portería, pero creo que fomos merecedores incluso de sentenciar o partido, de ganalo con máis diferencia. Non me sinto para nada, cuestionado todas as semanas, como é un pequeno rumor que hai aí todos os días, non? Pero eu traballo para que o equipo faga o partido como que fixo hoxe. Vantaxe importantísima do Racing de Ferrol, 39 puntos, 12 máis que o Compostela, que agora é segundo, e o Celta B, que é terceiro. Somozas, cuarto, confirmándose como revelación, con 26 puntos, e saben esas diferenzas que hai. O Pontevedra está moi preto, Deportivo B, As Pontes, algo máis abaixo Rápido de Bouzas, Alondras, en fin. Hai dos equipos que ainda poden chegar arriba.